O sea, que se pode dicir agora mesmo, sí, sí. A min gusta saber o que leva a xente cando vai a mercar por aí, digo eu. E que mercaría? Que levará O sea, nesa ti vas bolsa? imaginando, a xente vai camiñando coas bolsas, e ti vas imaginando... Que levará dentro? Parece un concurso divertidísimo ese, Temos que facer un día ese concurso. Sí. Bueno, e que? Se queres xogamos xa. Ah, que o fagamos agora? Digo. Ah, vale, veña, vai. Eu son Veña. o concursante. Ti és o concursante. Que teño Aí que- hai un carrito. Sí. Un carriño da compra. Nunha bolsa non, pero nun carriño por riba caben máis cousas. Vale. Ti que pensas que leva esta muller dentro do Pero carriño? onde mercou? Ai, mercou nunha feira. Na feira. Teño que poñer unha cousa que a señora mercara na Sí. feira. Oxe, Sí. oxe. Oxe a señora, oxe. Oxe Foi na á feira feira. e dixo: é martes, que precisarei eu levar para casa? Pois, por exemplo, Vale, teño claro. Teño que amosalo ou non? home, claro. Pero a ti. Veña, Bueno. amosame a min e despois resolvemos cando vexamos. Home, sí. Ah, sí, seguro. Sí. Veña, imos ver que levaba esa muller dentro dese carrito e despois vemos o que pensa non? Ten sentido. a mente de Quique Mora. Ten sentido. Sentido ten. Ai, que camisa máis bonita, canta cousa hai aquí para escoller. Mira, esta gústame pa min. É que viñamos ao mercado, sabedes, a Vilalba, porque aquí hai un montón de cousas para comprar. A ver estas camisetas. É taposanti, pero claro, quero saber a xente que ven aquí normalmente que é o que ven buscar. Oiche, que viñaches comprar á feira? Ai, pois levo unhas patacas e máis unhas cebolas, nada máis. É que mira que teñen as patatas de Villalba, Dios mío, que todo o mundo vides por patatas á feira. Hombre, estas son as millores, as da terra xa. Podo ver que compraches, que andades todos cas bolsas cheas, Dios mío. Pois unhas camisas po home. A ver, vamos mirar os tomates a ver que pinta teñen. Mire pa aquí a ver se lle teñen a usted boa pinta. Eu teño esa huerta. Tu que é o que sueles comprar? Se yo dixera, vou salir na televisión, non xo digo. Home, sí, claro. Chico, dime, muller, dime, mira, eu compro moitas bragas e moitas zapatillas de casa. Bueno, pois eu tamén. Son coquetas. En que puesto están? Están alá atrás ali ao final. A ver, cuáles son as boas? Vamos remexer. Espera que xa non nos vexo. Ai, que xa non nos encontramos as boas. Ai, Dios mío. Sí. Ai, mira, pero son che de encaixe, Remedio. Blanca. Xa che descubrimos o secreto todo, hasta o que non enseñas. No. Hola. Buenos días, que tal? A ver, que te vexo cunha bolsa que compraches. Comprei aquí unha blusa. Señor, e tú pensas que a muller lle gusta esta camiseta? Se non lle gusta, mala suerte. Ai, mira, estampada, ven, enseña ben aí a cámara, que se vexa. Que alegre. Gimnasia. Ai, pero mira, dun color chillón ahora po verán, a ver que bonita é. Pero é para ti a camiseta. Para mi sobrino. Pero levas dúas bolsas. Pero la otra es ropa interior que no te la voy a enseñar. Gracias. Un manga, non tes. Los tengo allí, pero no hay la talla tuya. Hai que adelgazar, non? A dieta. Que talla é esta? Ao final caeches na trampa, Hortensia. Ao final gasta. Mira, igual un pantalón destes que che vai a juego. Teño. Xa os tes? Teño na casa. Ai, é que xa che conozco o gusto e todo, xa che conozco o gusto. Pero Remedio, xa cambiaches de bragas. Ahora anda cunhas transparentes, mira. Non, vou levar unhas negras tamén. Hai que miralas ben. Claro, que teña isto cortiño. Que si sale para atrás parece que leva un pañal, eso non é. O pijama mellor grande. Claro. Hombre, sí, pero é que aquí non te ves dentro dele. Podo probar o pijama? Podo probar? Sí, pruébalo si quieres. E morver ahora si me vale ou non, sácame aí a parte de arriba. A ver. Ai, pois ten razón. Mira, de camisón. Que dice Remedios? Que che faltan as bragas. Bragas levo. Por eso levas unhas que che regalo e outras para min. Velo aí, non? Velo Non aí. poñía patacas. Como que non poñía patacas? Non pongo aquí pero patacas. mentireiro será. Non pongo Mirade o aquí que poñía. Ropa interior. Realmente quería decir bragas. Quique Morales quería decir bragas. Pero a muller do cesto non levaba bragas, levaba patacas. Que mentireiro eres. Ahora vou chexexar eu no peto. Que Traes os pasa? 250 euros. Pero iso é o Benres. Pero hai que xa telos no peto, No, eu non hai que veño- ir, hai que ir recadando durante toda a semana como vos acertando tesouros, Eu non porque vou senón con tantos nada. cartos todos os días fora. Ui, Non vou coa billetada.